Comisións Obreiras anunciou esta mañá que presentará unha querela contra o Partido Socialista de Pontevedra se Tino Fernández non retira as acusacións sobre a autoría das pintadas ameazantes que apareceron fronte á sede do Grupo Municipal. Algún villarejo local que fabrique probas, cando dicen de que teñen probas de que persoas de comisións obreiras participaron en ese tipo de actos, claro, solo se poden ter probas de que persoas de comisións obreiras participaron en ese tipo de actos se son probas falsas. Se non, non se pode ter ese tipo de probas. E máis, dicímoslle que se teñen algún tipo de proba que vayan á comisaría de policía e que as presenten. Igual se houvésemos pintado, dende logo non poñíamos unha pintada tan pouco elocuente como de obreros pouco. Porque nós pensamos que de obreros non teñen nada. En canto ás pintadas que apareceron fronte ao domicilio de Carme da Silva, o secretario de Organización Comarcal do sindicato asegura que non coñece a súa autoría. Estas pintadas que aparecen de Carmen da Silva nos sorprende, porque xusto cando o centro de atención non está sobre o BNG, aparecen pintadas sobre a candidata de Carmen da Silva. Nos resulta sorprendente, é dicir, non temos nin máis mínima idea da autoría desas pintadas, pero nin a máis mínima idea da autoría desas pintadas quere decir que existe un espectro amplísimo de quen pode realizar esas pintadas, porque aquí somos vellos no lugar, para desgracia de algúns. Conocemos as prácticas do BNG. O representante sindical non condenou directamente os actos vandálicos, pero asegurou que non lle parecen aceptables. Iso sí, García Pedrosa quiso recordar as pintadas que realizou no pasado o BNG en toda Galicia. Nin compartimos, nin nos parecen prácticas aceptables. Non nos parecen prácticas aceptables. Tampouco nos escandalizamos como algúns, porque estamos nesto. E esos que se escandalizan, algúns dos que se escandalizan, fixeron moitas pintadas na súa vida. O que pasa é que agora non se acordan. O secretario comarcal arremetou tamén contra a UGT e a CIGA pola súa ausencia nas mobilizacións en defensa dos traballadores de ENCE e reclamou unha unión sindical.